Benvidos a Todo Mal, posiblemente a mellor cousa que che pasou durante este ano. Cabecera. Todo mal. Bueno, pois hoxe vamos facer o último programa do ano, se Dios quere. Como si Dios quere. Desde cando este é un canal cristiano? E vamos facer unha cousa moi guai, que imos facer un repaso das noticias máis impactantes, as noticias que están todo mal do ano 2022. En Galicia, obviamente. Obvio. Entón, esta sección chamelle 12 meses, 12 causas. Creo que non ten copyright. Ocorresme a min así hoxe ao levantarme. Entón vamos repasar todas as noticias, todo o mal do ano. A ver, mal. Bueno, noticias así de iluminaos, de cachambras, de, bueno, esas curiosidades, cousas que pasan na Galicia, nesta nosa terra preciosa e chea de borrachos. Porque claro, se dis todo mal en 2022, pensarías en Tamara Falcó, en Piqué, pero nós imos ir máis ao No, noso. nos imos ir ao noso, ao O divertido, ao noso. O guai. noso é o de 2022. Porque entonces, por exemplo, se me dis todo mal en Galicia, poderías pensar Fran Cañotas. No. O Brais do Val. No. Vamos a centrarnos no ano 2022. Iso está mal sempre. Exactamente. Entón, vou intentar ir un pouco por orde cronolóxica, vale? Chin, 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 chin. Molaba que era unha ráfaga e que salira, sabes, xaneiro. Podes Ou facer. non, a mellor unha puta mierda, pero bueno. A primeira noticia sería esta. Bichedes que salía unha foto pixeleira dunha forma preciosa o Maravilloso. caderno de notas. A noticia di: 2 veces detida por conducir sen carné durante 58 anos. E di: vou a seguir facendo. Esta noticia recórdame moito a cando estou con resaca. Sabes, que acabas de vomitar 2 veces e dis ti: vou seguir facendo. Gusta moito que esta parte de que chama a atención o de conducir sin carné, non? Eu creo que o de ter carné é un pouco orientativo. Con saber frenar e acelerar, eu por mí xa estaría, non? É como ter fillos, en principio deberías de ter que sacar un carné. Sí, en principio deberías, pero eu con que non che morra aos 15 días electrocutado, xa me parece moitísimo. Isto mismo, saber acelerar, frenar, non mataron a vella polo camiño, por min. Sí. Joder, que máis queremos? A mí pareceme que sería máis noticia, máis que conducir sin carné, conducir sin coche. Eso sí que, sí que sería un reto, porque sin carné, faino calquera. Pois durante 58 anos se di que vai seguir facendo. Eso implica que en 58 anos só la pararon 2 veces. Non. Sí, O sea, como eu sí que ten mérito, claro. En que grupo de radares da Guardia Civil está esa señora que nunca a paran? Claro, esta noticia, en vez de estar así redactada, igual debería estar redactada como unha señora leva sin carné 58 anos e só lo pararon 2 veces. A que andades, lechuga? É que literal, a señora leva 60 anos na carretera e só la pararon 2 veces. E unha delas non se deron conta de que iba sin carné. Deronse conta de que ao mellor beber un poquito de máis de Jägermeister, pero podes pensar algún chiste mentras eu tomo un café, porque isto é un pouco xa como sálvame de luz, necesito dosis de cosas para animarme. En Sálvame de Luz toma outro tipo de estimulante. A que nunca viches a Sálvame a gente tomar café? No, sempre levan cousas que beben, pero en vasos que son Claro. opacos. Entón, Por que opacarías un café? claro. En principio Eu xa non ten... fago transparente para que se vexa que non é whisky. Se non a xente diría, eu non entendo moitas cousas desta fulana. Mola que llevo todo media botella de caña de ervas pero transparente, vese que é café con leite, sí. Un café con leite máis líquido que a auga. Todos sabemos que o teu problema non é que lle botes gotas ao café, sino que lle botas gotas ao licor café. Ese é o teu problema máis grave ahora mismo. Non me escondo. A señora... Non me escondo. Non me escondo. A señora leva 60 anos conducindo sin carné. Sí. O sea, non ten carné, tampouco pasa o psicotécnico. Quero decir... Ao mellor si, ao mellor paso psicotécnico para poder ir pescar.
E aproveita e... Quero dicir, porque ti seas un pouco descuidado nun aspecto, non tens que serlo en todo. Claro, claro, claro. Por exemplo, esta señora, si alguén lle fai un... Imagínate, vai a tomar un café e o camarero non ten un carné de manipulador de alimentos, protesta. Claro, o carné, según ela quere. Pon as cousas e para outras cousas non. Dicirte do psicotécnico, claro, tendo en conta como se fan os psicotécnicos neste país, ao avó dunha amiga miña, pasaron o psicotécnico e tiña un 25% de visión. No ollo bo. O do psicotécnico dixo, joder, si con 25% de visión chegou hasta aquí hasta o psicotécnico, bastante mérito ten o señor, eu creo que pode que conducir. Non sei se temos alguna noticia, pero de conducir sin carné fai moita gracia a noticia que hai cada 6 meses de vai ao juicio de conducir sin carné, conducindo sin carné. Claro. Sí, eu tamén vin a un fulano indo en coche a sacar o carné. E subir meu. Eso está moi ben. E esta señora é un pouco así, só que ela xa non saca o carné. Pa que? Pa que? Bueno, imos ca seguinte noticia, vale? Unha ladroa deixa o seu currículo vitae tras roubar nunha papelería gourmet de Vigo. E dino subtitular, a implicada encargou uns regalos de cumpleanos, dou os seus datos, polo que a dona pudo localizar a ladroa no perfil de Instagram e reconocer a súa foto. Espero que sea mellor traballadora que ladroa. Pois A mí que me chama a atención desta noticia non é que unha persona roube algo nunha tenda e deixe o currículum despois, sino que me chama a atención a de papelería gourmet. Sí. Sabes, que pasa? Véndenche unha agenda do ano 2023 que son, en vez de papel, lonchas de xamón. Sabes, compras un boli Bic e poñenche un cubata Bombay Safir. No, Pides un subrayador rojo e poñenche un Rioja, porque eso subraya, cuidado, Rioja que subraya. no, sí, como se che A subraya tontería subraya a todo. eu sei a que se refiere con papelería gourmet, É que? porque a mí me isto pasaba de chaval, que eu mordía moitos lápices e poñenche o final do lápiz con quesito manchego, jamón 5 gotas, por esa papelería gourmet. E, hostia, outro rollo, porque estás na clase e... como che sabes? Este rollo que contaba a miña nai sempre que eles de pequenos as gomas de borrar que poñían nata comíanas. En plan, joder, pa un nata. Será para comer. Spoiler, la madre soy yo. Ahora, joder, a señora é ladrona e deixa o currículum porque quere deixar de ser ladrona. Hai que dar oportunidades tamén. Joder, se lle das traballo, despois a lexe che paga o que che roubou. Non É unha forma de entrar a cara perro, non? Quero dicir, ti habilidades xa pudeches comprobar, non? Despois unha persona sincera, Sí. gústame bueno, traballar en equipo. Non, porque viñamos 4 ou 5 a roubar. Ese rollo. Mola que ademais é unha cousa en plan, mira, deixo aquí o currículum, eu vou pillar a peña que roube. Porque sei como funciona, sabes? Aquí, mentre estou aquí traballando non che van roubar. O sea, non che van roubar outros. Eu vou seguir roubando porque obviamente... Claro, e tamén que roubas nunha papelería. Sí, a verdade é que enfollonarse por un paquete de folios... Claro, oxe sei que pasou. Eso paraba moita xente como a ti. Como a min. Sí. E agora que culpa teño? Então, ahora non vas a entender. Que vedes unha agenda ou un boli un pouco chulo e botade, volvedes por locos. E en plan, non usas la agenda, non usas a agenda un puto día. Pero ve la agenda ese e dios, que agenda, teño que ter unha agenda. Teño que comprar unha agenda. Tenes 3 agendas. Tenes 3 agendas e só hai un ano. E depois están os meses todos baldeiros. Tendes apuntados 2 cumpleaños, ni ese, porque vos acorda. Ué, é un deles é o teu, propio. Sí. Unha pregunta. No currículum vitae a ladrona puxo a experiencia estaba actualizada, é dicir, puxo que roubaran esa papelería. Teño roubado. Me espero, non? No, iso é máis en intereses, sabes que agora está de moda poñer no currículum intereses. Roubar, andar en bicicleta. É a nivel de inglés medio alto. Porque teño roubado xa en Londres. Podríamos falar dos currículos que hai agora, que están moi guai. Antes no tino currículum poñías, estudiei aquí, traballei aquí
e teño carné de conducir. Esa era a información básica que tiñas que poñer. E agora Sí. parece que non sabes se estás buscando traballo ou que te collan en first dates. Son unha persona aberta, non creo conflitos, todo esta monada, todo de... Pero, José Antonio, que é para albañil, non te calientes. Gran Ao final trabajo un en pouco, equipo, me la sopla que trabajes bien en equipo. claro, ao final é un pouco como todo, non? Cando dis que non creas conflitos e que che gusta traballar en equipo, se tens que dicir é porque é como a xente que di, no, eu non sou nada egoísta, non sou nada celosa. Cando tens que dicir e matizar, Antonia. Sí, sí. Seguro que a da noticia, seguro que nas cenas di eu non son nada ladrona. Eu non, non ando roubando nada por aí. Vale, pois imos ca seguinte noticia, vale? Interceptan a un ourensá de 74 anos sen carné, sen unha perna e que superaba a taxa de alcohol. E eu creo que despois cando o entrevistaron dixo: vou non seguir facendo, igual que hago ti. A miña pregunta é a perna xa lle faltaba de antes ou foi na borrachera mesma? Porque, hostia, cuidado. Si aí iba con un torniquete feito, mis 10, siga. Siga, continúe, usted ten un mérito terrible. Será o marido da señora da primeira noticia? Eu espero que sí. Andan os dous sin carné. O sea, o fulano vai sin unha perna, esa é unha característica del. Está feo dicilo. O sea, non é un agravante. Non. No, pero é como mérito, non? Ah, claro, sí. A ti ir borracho con unha perna sola, cuidado. Claro. Como Bonet, mano? Todas as noticias están feitas como a recalcar o malo. No, están feitas a botarlle a culpa ao alcohol. E non é culpa do alcohol. Quero dicir, sin unha botella de licor café encima, eu creo que o fan igual, sabes? Sí, Por sí, que sí. queremos demonizar o Claro, alcohol? claro, claro. El xa conduce sin carné e sin perna. Que fora borracho é outra movida. El xa foi ao bar sin carné e sin perna. Pero claro, e superaba a tasa de alcoholemia. Bueno, eso non é tangencial. O importante é que o fulano... Detallitos. Pero o que te dicía é que están redactadas as noticias en plan todo mal. Todo mal, todo mal. Todo mal, en plan, pois iba conducindo sin carné, iba sin a perna, iba borracho, claro. Necesitamos un periódico que sea todo ben. En plan, un ourensán anda, consigue conducir sin carné, sin perna e borracho. Menudo puto crack. ¿Sabes? Un periódico que, hostia, que diga, sí señor, ¿sabes lo que te digo? En plan, hostia, que este fulano sin a perna, sin carné, que non... A mí nin sabía conducir antes da borrachera, aprendeu borracho. Claro, pero non di tampouco que tuvaron un accidente, di que o pararon e Claro, dándose joder. conta, non? Sabes isto de que cando bebes alcohol aprendes inglés? Pois isto igual, a mí el bebeu e aprendeu a conducir de repente. Que dijo, se tuvo que levar a este señor o coche, como estarían os compañeiros, Levamos 3 noticias do uso sin conducir sin carné e de ir borrachos. De feito, eu creo que no periódico estas noticias xa non deberían de recalcar o de que iba borracho, en plan. E xa sabemos, xa sabemos. Dime cando no, e aforramos tinta, que temos agora que cuidar moito o planeta, de cando sea en plan, deteñen a un fulano por conducir tal, e non iba borracho, porque xa se supón que sí que iba. Vale, imos ca seguinte noticia, vale? Di así, informan a un paciente, bueno, vou non dicir en gallego, informan a un doente de Galicia que podería ter que esperar ata o ano 4000 para a súa operación. Que pasa? Despois, o Sergas explicou que foi un erro informático. E por que foi un erro informático? Porque non era para o ano 4000, era para o 4500. Conocendo a gallego seguro que lle dixeron tens que ir para o ano 4000 e el dixo poderme dar a primeira hora que despois teño que ir traballar. Claro, tipo, creo que tampouco se encabreou, non? Porque o gallego, se ten algo, é que é un ser paciente por definición, por naturaleza. Porque dixo, haberá algo máis gallego que esperar. Ainda estamos esperando polo ave, non vamos a esperar. Claro, estamos acostumbrados a esperar polo ave, por unha cita nos Sergas, porque nos den permiso de queima, por esperar polo arriba si pasa a súa hora ou si xa pasou.
esperar a que ascenda o Depor, esperar a que teu cuñado deixe de ser su normal, esperar que tua abuela deixe de botar a fraja, por favor, señora, que morreu hai 50 anos. E todo eso estamos aí esperando. E cunha sonrisa. E cunha sonrisa. Eu sigo esperando para follar e mira, aquí me tienes. Es que me molaba esta niña que fora. Un doente, que por certo, a palabra doente na miña casa sempre foi cando alguén estaba como loco, en plan, vai doente. Non sei se aí é, pero na miña casa unha persona doente non é unha persona que está enferma, é unha persona que está, como Dios? A ver. Dios, non sei quen anda doente. E ver no terreno sexual, cando vas moi tal, Dios, está doente. Que molaba moito que a noticia fora, a un doente dañe para cita para operar no ano 4000, e superaba a tasa da colemia e iba sin carné. Eu creo que ya están metendo a todas as noticias por meter, en plan, non sei que, e iba sin carné e o racho. Ahora imos ca número 5. Recordemos, 12 meses, 12 causas, e imos pola 5. E a 5 díase. Reclama, en pleno centro de Carballo, a gritos e cun fouciño na man, a súa tapa de tortilla. Hai vídeo, pero non sei se quero verlo, verdad? No, que vexa cada unha na súa casa, se quer. O tipo tamén con educación, non? Hai que entender, a mellor tuvo un mal día no traballo, unha mala resaca, chegou ao bar, dixo, ponme un café con unha tapa de tortilla, e puxen a tapa de tortilla, dixo, pero que me cago en Dios isto. Non, porque o café pídeche unha tapita, un bizcochito, unha tortilla, entón, home, cabreaste un pouco, non? Eu ás veces cando vexo que lle poñen ao do lado tapa e a min, non? O mínimo que se me pasa pola cabeza é coller un bidón de gasolina. A min isto pareceme... Pero bueno, con educación, Sí, claro, claro. Sempre con educación. Eu o que me gustaría saber é, ao mellor o tipo non estaba amenazando. O que pasa? O que pasa é que con un fouciño na man todo parece unha amenaza. Porque con fouciño na man eu digo, oye, ponme aí un café con leite. Claro, parece, amenazoume que quería un café con leite. O que fouciño é moi amenazador. Pero a ti eso non che pasa con túa nai cando ten un coitelo na man, que sempre ten o costume de ir así pola casa con el. Que te dejar de eso, por favor, que me estás pidiendo que limpie o baño, está me dando que me vas matar, joder. Sí, sí, sí. A mí que me chama a atención é de onde carallo quitaría o fouciño fulano. Porque a xente está se virando un pouco estadounidense, non? Co rollo de Netflix e de HBO, como ven moitas películas e din, hostia, que estes andan con armas pola calle, pois eu vou andar con un fouciño. É que, sabes o que pasa? Que o fouciño dá moito para levalo como a paraguas na cazadora. Colgado, non? Ou tamén moi tipo vaquero, se o colles ben cas cachas e, sabes, e depois ras, e xa sacas así. Entón estás dispuesto para el duelo. Levas o teu fouciño entre as cachas e eso. Que pasa que é un pouco de banda criminal, non? Así, un pouco... Non... Sí, claro, a arma oculta. Sí, non se fai tampouco moi profesional. É un pouco pandillera. Banda Sí. pandillera. Non, como que vai con unha navalla. Claro, así como hai, que sei, a mafia rusa, a mafia japonesa, sabes? Que eses van con chacos e tal, a mafia gallega iría Con que con van? fouciños. Con que van? Con chacos. Como se chama? Non chacos. Sí, sí. Entón a mafia gallega vai con o seu fouciño e... Ras. Ten moito cuidado se metedes entre as cachas. Polo lado pouco lo que metedes. Porque por vas sacar... Si o pos ao revés, cuidado, que se complica o tema. Que para a min amenazar por unha tapa creo que é outra cousa que entra dentro da legalidade. Creo que outra vez o periodista está a deixar querer mal ao señor. Porque para min a noticia é nun bar provocan deliberadamente a un señor que reacciona como cualquier ser humano. Ese sería, porque estás ti tomando tu cerveza, ves que eu lle poño unha tapa de tortilla e a ti no, hostia. Vou te dizer unha cousa. Como ten que ser esa tortilla, macho? Hostia, que teño a gana de probarla. Por favor. É que, por favor, isto non foi en Carballo, xa é a gente de Carballo que me diga como sabe esa tortilla, que nos mande un pedazo que nos invite a ir tomala. Que este señor a mellor podía pedila, pajala como unha persona normal, e digo, no, tapa. No. Pero que hoxe está de menú, hai que pagar. Pero vamos a ver. No, pero hai unha cousa moi clave, que é o fulano sacou o fouciño porque quería a súa tapa. Pero non sacou o fouciño para non pagar a súa consumición.
El quería o que lle corresponde. Non quería nada de ninguén, nin quería non pagar, nin quería nada. No. El quere as cousas ben feitas. El nin de derecha nin de izquierda, de sentido común. Pode ser este señor o Robin Hood gallego. Vale, pois imos ca seguinte noticia, ca número 6. Detido en Pontevedra por conducir sen carné e con maletero cheo de queixos e bacon roubados en Sanxenxo. É que, sabes que é o que pasa? Que aos xornalistas chaman moitísimo a atención o de andar sin carné. Pero vamos a ver, xornalistas de Galicia. Que en Galicia ninguén ten carné, son leyendas urbanas, é como as megas, como a Santa Compaña, como os convenios laborales. Non existe. En Galicia non existe ni o carné de conducir ni salir sin beber. A ver se nos vamos dando cuenta deso. Se levaba un maletero cheo, aparte hasta arriba, que se vía na foto super cheo, de queixo e de bacon, pode ser que sea un ladrón ou pode ser que sea da comisión de festas da festa gastronómica do Trifásico. Si é eso, pues normal. A mí chamame a atención non que leve o maletero cheo de queixos e bacon roubados, senón que sea queixo e bacon roubado en Sanxenxo. Que dixo, home, en Sanxenxo, como moito, poderánche roubar uns náuticos, un sushi, unha foto de postureo, pero bacon... Roubar un fachaleco. Aquí é unha cosa clave. O normal nesta noticia sería un fulano sin carné e borracho. Esa sería a noticia. Que superaba a tasa de alcoholemia. Que pasa? Que este fulano é listo. Roubou queixos e bacon. Que fai o queixo que ten o queixo e o bacon? Moita grasa. Que fai a grasa? Quítache a borrachera. Bien por ese hombre. Vai ir preso, sí, pero non por ir borracho. Que tamén iba, pero baixoulle. Entonces, todos, chavales, todos, antes de volver para a casa de festa, un bacon e queixo. Que eso te quita todo. Vale, imos ca seguinte noticia que ten moito que ver con esta. Cocaína en queixos transportada a Suiza en taxi dende a Costa da Morte. Gostei moito que a foto parece que está anunciando unha nova temporada de Juego de Tronos, pero non. Está dicindo que un fulano meteu cocaína en queixos dende Suiza ata a Costa da Morte. Como é de bonita a Costa da Morte que hasta pon a noticia de cocaína e si capaz de sacala mal. Porque normalmente para estas noticias poñen aí un barrio chungo ou tal, para que parezca que... non, vi. Claro, unha vez máis, o queixo. Os gallegos sempre chalados co queixo. Pode ser que en Galicia estemos máis chalados co queixo que co churrasco. Pode Vou ser. deixar esa pregunta aí, porque conozco máis Sí. xente que di que lle custa máis deixar o de comer queixo que deixar de comer carne. Porque, por favor, hasta hai xente que come queixo con membrillo. Ti és capaz de comer membrillo con churrasco. No, é que somos incapaces de comer membrillo con calquer cousa. Co único que comes o membrillo é con queixo. Pois acabou o debate. Sí, queso maior que churrasco. Eu conozco xente que cena queixo todos os días. Todos os días. Conoces alguén que cene churrasco todos os días? Por desgracia, no, e iso é unha das cousas que lle quedou pendiente a Feijóo. A ver si volve a solución. Queixo cheo de recheo de cocaína transportado en taxi a Suiza. O precio que che cobran os taxis é máis caro a carreira que a cocaína. Porque sí, porque está caro o taxi, está caro o gasoil. Está caro o queixo, que subeu moitísimo porque subeu o leite. Vas a Suiza, que é un sitio carísimo, que se pode permitir isto? Estaba Mancio Ortega detrás desta noticia, como é o rollo. É que o fulano... A ver si, que isto foi fai uns poucos meses, a ver si isto iba para as cestas de Inditex de Navidad. Porque ese lujo non pode permitilo calquera, O fulano que lle chegou, tuvo que pagar a cuenta do taxi, a cuenta do queixo e a cuenta da cocaína. O barato foi a cocaína, dixo, joder, isto sí, joder, que... Imos ca seguinte noticia, todo mal do ano. Buscan a un home que atracou unha farmacia de Vigo e chamou por teléfono para disculparse. Pois, o primeiro de todo, a educación. Como diría miña nai, este notase que foi a colegios privados. Que sigue sendo un mangante como os que fomos á escola pública, sí, pero piden perdón. Despois de liala, pidinche un perdón e listo, a ver se vai ser este fulano da Casa Real. Ti crees que o tipo chamou e dixo, lo siento mucho, me he equivocado, non volverá a ocurrir?
Bueno, podría ser, é unha incógnita, pero podría ser. Gusta moito tamén o rollo de que vas a un sitio, marchas e chamas para avisar de que marchastes, de, oye, perdón que marchei. Non, isto é como o ghosting ao revés, é o anti-ghosting. Hai xente que desaparece sin avisar e este tipo desaparece avisando. É como Feijóo. Outra vez Vigo, en Vigo tamén era a papelería gourmet. Sí. A xente que rouba en Vigo sempre quer algo máis. Ou pedir perdón, ou traballo, ou non o saben deixar aí. Son como os triunfitos. Non o saben deixar aí. Queren seguir, en plan, xa fixestes daño suficiente, basta. Ya me roubache, non me chames para recordalo, listo. Ya estaría, Manu Tenorio, venga, outra cosa. Buscan xente na gasolinera Repsol, vai tal día. Vale, imos que a seguinte noticia, que volve ser de beber, de bares e de ameazas. Bueno, pero con carné, me gusta. Néganse a servirlle unha cervexa e volve a cabalo ao bar cunha motosserra. Fai moita gracia que motosserras, fauciños. O caso é usar as ferramentas para todo menos para traballar. Para ameazar, sí. Ora, para traballar, eu non sei como entendela, José Antonio. Mola que un tipo a cabalo cunha motosserra é como de anime japonés, non? O malo do anime japonés. Sí, a mí gusta a mezcla de ir a cabalo sobre cunha motosserra. Porque é como, eu imagino que é como a versión galega de Braveheart, sabes? Este rollo de poderán quitarnos a vida, pero jamás nos quitarán a Estrella Galicia. Dándole arenga aos outros borrachos. Faime gracia que lle estarán dicindo os outros. Que non cho oímos que a motosierra encendida, Manolo. Apaga a motosierra. Pero como hai que ser de gallego, porque está moi borracho, o sea, hai que estar moi borracho, como para ir á casa, cabreado, chegar á casa, que non se che pase o cabreo, e dicir, no, pois, non razonas, vou coller a motosserra, e vou volver para o bar, e amenazar a saber Dios a quen. Pero, o sea, estás moi borracho como para iso. Pero, ainda tes o sentido suficiente como para dicir, me cago en Dios, non estou para conducir, deixame ir en cabalo. Déxame ir na besta. Este que pasa, que leu as noticias anteriores e dixo, a min por aí non me joden. A min por aí sin cara non me joden. Ou a mellor tipo, ojo, isto é unha tontería que se me acaba de ocurrir, pero será un cabalo dunha besta, non? Non será que chama cabalo a un Ferrari. A mellor tipo, non. É capaz. Nin aquí va así con cuello, teño un cabalo. Hai unha cosa moi graciosa que claro, este fulano non lle puxeron a birra, seguramente porque eu estaba borracho e dixen, mira, non che servimos máis. E foi para casa, bien. Eu entendo que te calientes e que teñas 5 minutos de sacar un fouciño e dar unha tortilla. Vale. Pero, se ti viches algunha vez como hai que preparar unha besta para montala, non son 2 minutos, Quero dicir, que hai que poñer a súa montura, que hai que poñer os estribos, que hai que poñer a merda esta da boca, non son... Hai que estar moi cabreado. Pero vamos a ver, Así, montar a besta toda, subir, coller a motosserra e ir hasta o bar despois a cabalo. Que che vai dando aire, que o normal é que che vaya pasando o cabreo. Ti te crees que o fulano que coño un motosserra para ir a amenazar a alguén de morte, supoño, porque non será para facer un esguince. Ti te crees que lle vai poñer toda a montura ao cabalo ou que suba pelos? Ya, seguramente. Ti imagínate ese pobre cabalo que estaba na súa corte tranquilamente e de repente abre a porta da corte un borracho, me cago en Dios, vente pa aquí que vamos a amenazar de muerto a un chaval que non me puxo unha estrella. O cabalo me la que pasa, Antonio? Tranquilízate, joder. Además, seguro que tiña a nevera chea de estrellas. É amenazar por amenazar. Sobre de tomar unha estrella. E vai, vas ao bar do lado, que non saben cantas levas e se te poñen. Claro, e listo. Con que non leves a motosierra, poñenche. Agora, que fai moita gracia amenazar con motosierra. Porque tes máis posibilidades de facerte daño a ti mismo que a outra persona. É como... A xente aparta, moncho. Non van quedar esperando aquí días que motosierra. E aparte que estamos
aparte que estamos en Galicia. É moi raro que unha motosserra teña gasoil. Porque cando a necesitas, sempre tes sin gasoil. Sempre, mierda, coño, hai que ir por gasolina. Trae má lata. Hola, non teño lata. Vou po bar. Pero dixeches un punto clave. Esta é Galicia. Nadie se asusta por unha motosierra. É moi pouco amenazante. Ti en Madrid, estás nun bar e escoitas e a peña, vos, loca. Ti, pa aquí, estás aí en Santa Coma, escoitas unha motosierra e como, bueno, a ver, a Outra vez. que non lle sirve cerveza agora, bo, venga, sí, que sí, que sí. Na técnica fiada, Moncho, na técnica fiada, non me faz nada. Sabes que lle dixeron cando... Cando vino vir ca motosierra, dixeron, que pasa, tronco? Vale, Non te cortas un pelo, Moncho? vamos parar isto. Vamos parar isto. Moncho, e saltouse che cadena, Moncho. Imos ca seguinte noticia. Necesito parar isto xa. Danlle licencia para unha vivenda e construe 5. Aparte que tuvo a precaución de pintar cada unha dun color distinto. E por que digo que tivo precaución? Porque o dono da urbanización, que xa lle deron a orde de derribo, di que non son 5 casas, senón que é unha con 15 habitacións. Perfecto. Eu non lle poño un pero. O tipo dixo, a ver, 5, 15, son cifras aproximadas. O do periódico sempre a darlle para arriba. Porque o tipo tiña permiso para a vivienda e construiu 5. E o periódico xa pon a urbanización. A ver, sabes que... Na miña aldea tamén somos 5 casas e non chamamos urbanización, Eu gustame que o señor di, a ver, que non é 5 casas, é unha con 15 habitacións. Eu ainda dou gracias, que hai moita xente que di, mi má vai a excusa. Bueno, pois eu dou gracias que o tipo non dixo, non, é que son galpóns. Porque hai xente que con tal de non pagar ao catastro, di que vive nunha corte. Ou di, non, esos son cortes, sabe, non ten nada. Depois vai mirar, e esa corte pon na entrada, Zarzuela. Que dixo eu? Claro, é casualidade que a corte real lle chamen corte. Porque outra cousa non, pero dentro bichería hai a Cristo. La que tú quieras. A min o que máis me gusta é que o tipo pideu licencia para unha casa e construiu 5. Vale, pero pideu licencia para unha, tío. Isto é Galicia. O normal sería que fixera as 5 casas sin ninguna licencia, tamén. Non se lle vai premiar ao señor que colleu e foi e pideu unha licencia. Joder, hai que dicirlle, oye, pois, chapón, vale, estuvo mal, porque non estuvo ben. Pero, hostia, polo menos pideu licencia. E Eu ademais... amigo, o que peor está é pintar cada casa dun color. Porque claro, debe facer 5 porque terá 5 fillos e dirá, bueno, que os chavales non se enteran que te voy a poñer unha de cada color, como cando tens que aparcar o coche no parking, que para saber a planta na que estás está dun color distinto, porque senón desorientaste. Tamén lle tiña dibujado un animalito pola porta de atrás, para que sepa, ti viver no cocodrilo, o outro vive no hipopótamo. Isto volve a ser culpa do alcohol. Por qué? Porque os fulanos chegaban borrachos á casa e eran as 5 blancas e non sabían cal era de cal. Entonces dixo, pai, me cago en Dios, pues pinto pues unha de cada color e aí foi por onde o pillaron. Por eso hai que ter cuidado con beber. Isto volve a pasar por pobres. Ostras, ese sí que nada bien. Claro, porque Amancio Ortega ou Florentino Pérez ou unha persona con moitos cartos, eu que sei, Manolito el Pescador, fai unha casa con 15 habitacións. Aquí nadie dice nada. Sabes, como 15 habitacións e 15 baños e, hostia, aí non pasa nada. Ahora, un pobre señor traballador humilde fai unha casa con 15 habitacións, xa son 5. Hostia, hai que ter un pouco, hai que ter o mismo rasero para todo o mundo. Se queredes facer 5 casas con licencia de unha, por favor, non lle poñades unha porta distinta a cada casa. Como consejito del día. Sí, A seguinte non é unha noticia como tal, bueno, sí, mas non. Hai unha noticia que comparte esta páxina de Twitter que di: a Guardia Civil detén a 13 persoas nun operativo antidroga na Coruña e dá por desarticulada unha das bandas máis activas de Galicia. Entón unha persoa contesta a esta noticia: tes algo que ver? @pipipipipi.
mencionando ao amigo. E dille a mí non me colleron, ja, ja, ja. E dille o outro, menos mal. Gústame moito porque é unha relación un pouco rara, non? O outro preocúpase por el, dille, oye, non serías ti. O outro dille, no, tal. Entón non sabes se fai por ben, por mal, se queren, se non. É un pouco como os irmáns Pantoja. Nunca sabes en que plan están. Hai dúas posibilidades. Unha, que a preocupación sea real e que diga, hostia, o meu colega anda metido en follón, voulle preguntar. E outro di que no, está feo facelo público en Twitter, habendo o WhatsApp privado, pois dille, oye, non te Bueno, pero dixo ela, eu que sei, podíalle chamar, bueno, pero se chamo vanme cobrar, o Twitter é gratis. Podíalle mandar un WhatsApp, pero igual me digo tomar un café, porque non che pasa que moitas veces non escribes a alguén con medo que che deje de quedar. E outra posibilidade que hai é que sea de coña. Chavales, nunca facer coñas ca Guardia Civil de por medio. Porque ti porri, non serías ti, no, ja, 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 ja. E ao mellor o de delitos cibernéticos da Guardia Civil di, vale, vamos a ver estas personas. Ídele ali a casa a ver como ten as rodas do coche. Anda, que as ter lambidas. E tes a luz atrás que non funciona. Venga, 500 euros pola tontería. Isto recordaimos sempre a anécdota de iba un fulano conducindo sin beber e parou na Guardia Civil cos amigos e estaba o tipo, o que estaba sereno tranquilamente, no, non bebín, soplei, 0-0, venga, de puta madre e tal. E os de atrás empezaron yo a Guardia Civil, estaba polo cu, que non nos podes multar, que unos borrachos iban atrás, gilipollas, de que, tal. E yo Guardia Civil, efectivamente, él no, pero vos por ir sin cinturón, unha multa a cada un. E que a Guardia Civil deixade tranquila. Claro. É como moito se queredes insultalos comparados con Protección Civil. Que aí non se poden enfadar, pero jode moito. Imos cá, última noticia. Transporta unha escaleira nun ciclomotor ca cabeza metida entre dous peldaños en Ordes. Temos vídeo? Aí vai o tipo. Efectivamente, o titular non engaña, vai cunha esqueira metida na cabeza mentre vai en ciclomotor ou, que diría eu, como chamarían outras persoas, moto. Bueno, aquí chamaríaselle un biscúter. Vamos a ver. O tipo vai co casco a unha velocidade moderada, ca luz posta, sendo de día, Claro. ten carné de Vou levar moto, máis precaución. ten carné de moto e non vai borracho. Hostia, que máis queremos? É que o que non se pode é que sempre ir a pillar, que leva unha escaleira na cabeza. Pois joder, pois porque lle facía falta. Isto é culpa de Paco Lodeiro. Por qué? Porque está todo o puto día chanzo arriba, a xente quéntase. E andan con escaleiras para aquí e para allá. E este señor iba a tomar un café con leite, pero está seguido con chanzo arriba, xente, vou levar a escaleira porque hai 60.000 euros lá arriba. Teño que ter a escaleira no momento para subir. A mí gústame moito como explica na noticia, non? Que a noticia di, son apenas 16 segundos de grabación, pero todo un alarde de equilibrio sobre ciclomotor. Es un vídeo difundido por Social Drive, en el que se observa a un vecino de Ordes transportando una escalera de considerable tamaño en el vehículo. ¿Cómo lo hace? Introduciendo la cabeza entre dos peldaños a mitad de la escalera, para intentar así un mejor equilibrio. Bien. Dándolle mérito que está o señor, me gusta. Hostia, que é o que le vamos pedindo durante todo. Efectivamente, esta é a noticia boa. Que se lle aplauda ao señor o bo traballo que fixo. E máis din, salvo el detalle de este transporte especial, circula cumpliendo normativas, uso de casco, luz encendida, con toda la prudencia que se requiere llevar la cabeza en medio de una escalera. Joder, está chapó. Chapo, mirdiaces. Este xornalista, eu creo que está a levar o premio Pulitzer este ano. Ou un mestre Mateo. Que total non lle importa a ninguén por darlle unha periodista, non pasa nada. A ver se este tipo estaba ao mellor practicando para ir a Got Talent, ou a First Dates, ou a Pequenos Fenómenos, ao mellor. É un programa que botan na gallega, non sabemos de que vai, pero máis fenómeno que este, hostia. É máis é pequeno que lle fai falta a escaleira. É un fenómeno e xa está.
A mí o que me fai gracia da noticia é que poña lleva la cabeza entre dos peldaños. E onde queres que a meta, meu? A escalera só ten eso, travesas a peldaños. Non, pues, terá que meter a cabeza aí. Non quero ver este tipo facendo a mudanza. Seguro que fai na moto, Claro. Tú teño que levar un arcón congelador. Tranquilo, Paco, levo eu. Póntamo aquí na moto. A Vespino, súbeme na Vespino. Por que se lle critica? Porque en Galicia non se pode soportar que a xente lle vaya ben. É o peor que pode haber. Hai moita envidia. Non se soporta que a xente lle vaya ben. Este tipo, ca escaleira, o único que quería era ascender. E non se pode. Neste país non se premia nada o querer ascender e o querer ir a máis. Gustaríame falar dedicarlle un minuto, e se tal, se queres dedicamos un minuto de silencio, a toda esa xente que pon o seu traxe de gala ao que puxo para a comunión de súa prima e para a boda de súa tía, que saca ese traxe outra vez agora en fin de ano, que enfunda uns guantes con traxe en combinación, perfecta combinación, para ir a facer botellón a esplanada da Alameda e beber Cuba libres en vasos de tubo de plástico. Gostaría de facer un minuto de silencio por toda esa xente. E hai que asumir o que é cada un. Vas facer botellón en vaso de plástico? Chándal. Claro, joder. Como fixemos todos. Como fixemos todos. Máximo mándalle un vaquero porque é fin de ano, pero non me metas o traxe de 300 euros para irme facer un botellón. Entón, bueno, guardamos un minuto de silencio. Ya, por mí xa estaría este programa. Desexamos vos un moi feliz inicio de ano. Que seades moi felices, que teñades moitos propósitos e moi vos. Ti tes algún propósito de ano novo? Intentar non morrer. Bueno, Propúxeme cousas todos os anos, nunca as cumplín. E como me quero matar, este é o meu propósito desa. A ver se tamén non incumplo. o propósito de ano novo de miña nai, estamos anotando nunha libreta, é non volver comprar máis no mercadillo. Tuvo que anotalo porque senón nunca se acorda de que despois non pode devolver a roupa que compra no mercadillo. Non está mal, non está mal. O É meu por propósito de puta madre. de fin de ano vai ser desanotarme do gimnasio. A ver se este ano consigo. A ver se este ano si me desanoto. Perfecto. Pois nada, que teñades feliz ano novo, por mí xa estaría. Chao, xillis.